En maio do pasado ano, Arlequina Deseño abría as súas portas en Ribeira. María Goretti Bello fundaba este estudo de artesanía en vidro, cumprindo así o soño de dedicarse plenamente á arte, despois de décadas traballando como directora de proxectos no eido tecnolóxico. O apoio da Xunta a través da Secretaría Xeral de Emigración permitiulle non só abrir o seu negocio, senón retornar á súa terra, e que a pesar de que naceu en Australia, os seus pais eran naturais de Ribeira, pobo co que sempre mantivo un forte vínculo. Dende a Xunta puxeron como exemplo a María Goretti para aqueles retornados que estean pensando en emprender, posto que poden optar a axudas de ata 10.000 euros. Nos axudámoslle con 6.000 euros de base a cualquier proxecto que empece como autónomo, engadímoslle 1.000 euros máis si quen emprende unha muller para favorecer precisamente a incorporación máis efectiva ao mundo laboral, pero ademais, se o concello no que se emprende é un concello do rural, engadímoslle outros 3.000 euros máis. Iso permite que este ano un proxecto emprendedor de un retornado poida chegar a ter un apoio económico de 10.000 euros. Me llegó la ayuda en un momento tan preciso, porque yo estaba en ese momento pensando, ¿cómo voy a seguir adelante? ¿Cómo voy a seguir? Porque no quería dejar lo que estaba haciendo ni marcharme. Parecía que como si a la fuerza me tenía que marchar otra vez, y yo no me quería marchar de Ribeira. Y de repente me llegó la ayuda, y bueno, no veas, era como un milagro. O sea que doy apoyo a cualquiera que vuelve aquí y quieren montar lo que quieren hacer, de buscar las ayudas y información y apoyo de todos los departamentos de la Xunta, la verdad. O alcalde de Ribeira reafirmaba o seu compromiso con esta emprendedora, propoñendo mesmo a posibilidade de incluir a especialidade de artesanía en vidro nos obradoiros de emprego que solicita anualmente á Xunta. Que dentro dos obradoiros de emprego, este obradoiro de preparación de 15-16 rapaces estuvera incluído dentro do que son as súas posibilidades, porque creo que, cando menos, para a integración laboral e como parte artística, pero tamén, lóxicamente, de posibilidade económica, creo que sería un obradoiro de emprego moi interesante.